Así soa o tema principal do novo disco de David Prado. O cantautor lucense coa súa inseparable guitarra ofreceu para a prensa no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo un pequeno avance en acústico do Viaje Perfecto, o seu segundo álbum discográfico que arrincará xira en Lugo. Quería eh, que fora na miña cidade a primeira, en Escoitalo. Un traballo que vestirá de gala o vindeiro 1 de decembro cun concerto gratuito no Auditorio Gustavo Freire, co respaldo de Deputación e Concello. Dentro da programación e promoción cultural que se fai dende a Deputación de Lugo para impulsar diferentes eventos culturais en toda a provincia, pero tamén con outro objetivo claro que é apoiar aos nosos artistas. Dez temas compoñen esta nova viaxe do artista coordinado con Xusto Malejón e a produción de Diego Grande, Iván Salgado e Diego Mosquera. As entradas para o concerto con aforo limitado podense descargar de balde na web do artista.